Neste vídeo vais a introducir o manexo do paquete ggplot. O paquete ggplot é un paquete dedicado a facer gráficas. Entón, como sempre, temos un catafalco preparado no que coloquei todo o material que está na chuleta de clase, na que só se vai necesitar a de ggplot e os datos de exemplo. Abrimos desde o proxecto, xa teño a chuleta aberta, empezo tamén un script novo. Ben, comento un pouco sobre o que é ggplot e a importancia que foi adquirindo nos últimos anos dentro do mundo de R. ggplot é un paquete de gráficos deseñado dentro do Tidyverse. Tidyverse é unha colección de paquetes destinado a facilitar o uso de R para aplicacións en data science, para traballo en empresa. R foi deseñado en principio para o traballo académico. Entón é algo que se fai ocasionalmente con un traballo rápido, pero se o manexas todo o día resulta máis pesado. Entón hai uns anos unha persoa, un neozelandés creo, Hadley Wickham, decidiu introducir unha nova forma de programar en R. Normalmente chamo de R moderno e outro R básico. Con eso consíguese unha forma máis eficiente de programar, de traballar, é máis rápido e máis fácil de entender cando se volve a ler. Entón é toda unha colección de paquetes. Isto nesta web está a información, está a descripción dos paquetes, dos cales eu destacarei dous: ggplot 2, que é o paquete para realizar gráficos, e dplyr, paquete para manexar datos. Tamén xa usastes en unha ocasión o paquete reader, que é o que usa RStudio para abrir ficheiros de Excel, entre outras cousas. Entón, todo este conxunto de datos parten dunha filosofía propia, unha forma de construirse distinta ao que fai en R básico. En principio, máis eficiente, que sempre hai debate sobre o tema. Entón, isto é situar ggplot no seu contexto. Que ten de particular ggplot? Unha que fai produce gráficas moi aparentes, digamos, moito mellor presentadas que as gráficas de R básico. As gráficas en R básico son para estudiar, para analizar, mentres que ggplot tamén son para analizar, pero ao mesmo tempo xa as podes presentar nun informe. Eso é a súa gran ventaxa sobre o R básico. Ademais, inclúe unha filosofía de creación do código que parte dunha teoría que existe sobre gráficos estadísticos. O autor de ggplot decidiu aplicar unha teoría escrita nun libro para realizar os seus gráficos. Esa teoría consiste en que se supón que unha gráfica vai estar formada por diferentes tipos de elementos. Entón, nos podemos diseñar unha gráfica simplemente colocando cada un deses tipos de elementos por separados e xuntándoos. Así podemos modificar a gráfica, podemos entendela con máis facilidade e ao mesmo tempo introducir cambios simplemente modificando o elemento que lle corresponda. Na chuleta coloquei algúns dos elementos. En principio son 7 tipos de elementos, aunque eu limítome aos máis importantes, os que me parecen máis interesantes para unha explicación rápida. O primeiro elemento que se considera nunha gráfica son os datos. Non exactamente os datos que se van a representar. Datos indica o conxunto de datos ou o grupo de datos, non exactamente o data frame, que imos usar para extraer os datos que queremos representar. De feito, ggplot traballa con data frames, non con outro tipo de estructuras.
Entón, para empezar, hai que cargalo con library. Un inciso, ggplot2 non se instala con R básico, hai que instalalo a posteriori con desde package ou con install package. Pero unha vez que instalestes, hai que cargalo en memoria cada vez que o queredes usar. Ben, entón o primeiro elemento que constitúe un gráfico é o conxunto de datos que imos manexar, o sea, un data frame. Bueno, eu ainda non o teño vacía a memoria. Vou usar os datos que están no ficheiro exemplo.csv. Cargos, miro como son datos dun grupo de diamantes. O peso, carat, tipo de color, un atributo tipo de calidade, nivel de certificación e o precio que adquiriron. A idea é estudiar os precios e como poden influir as distintas características medidas por outras variables. Eses datos non son máis que unha submostra dun conxunto máis grande, Diamonds, que é precisamente un conxunto de datos que está dentro da library ggplot e que se podría usar, pero ten unha cantidade enorme de datos e bastantes máis variables. Preferín traballar cunha cantidade máis pequena. Entón, imos elaborar o gráfico. Vou facer un diagrama de dispersión. Vou representar o precio en función do peso. Tanto o precio como o peso son columnas do data frame datos. É o que lle indico mediante ese comando. Se o executo, teño isto de aquí, o sea, nada. Simplemente informei o que quería usar, pero non dixen nin que columnas en particular, nin que tipo de gráfico. Para empezar a facer eso, está o seguinte elemento, as estéticas. Chamanlle estéticas as columnas de datos que queremos usar. Entendo que é porque son os que van dar a forma ao gráfico e van facer os gráficos diferentes. Se non é un nome un pouco particular. Va incluído dentro do comando ggplot, aunque tamén se poden incluir dentro de outras partes deste comando gráfico, pero isto é o habitual. Xa teño dous elementos, o conxunto do que saco os datos e as variables, variable X, peso. O peso é o que influi no precio. Se o executo, xa me introducen un cambio. Sigo sen ter unha gráfica porque non sabe que gráfica quero. O que se sabe é que no eixe X está a variable carat e no eixe a variable precio. Como se introducen as gráficas? É o seguinte elemento, as capas. É un signo máis, incluindo un comando diferente, unha capa diferente para cada tipo de gráfica. O diagrama de dispersión é on point. Entón, simplemente con eso podo executarlo e xa teño a gráfica feita. Podedes comparar o seu aspecto co que sería o comando en R básico.
miro X, despois aí o comando en realidad sí que está pensado para analizar, para botarlle un vistazo e sacar conclusións, pero non é presentable nun informe. En cambio, ggplot é moito máis presentable, xa se pode incluir directamente nun informe, aparte de que esta estrutura tende a facilitar os cambios. Ben, unha capa máis que incluí na explicación, bueno, un par de capas. Unha delas son as facetas. As facetas permítenos separar a gráfica en función dos valores dun atributo. Facet grid, por exemplo, o atributo pode ser clarity. Según o tipo de según o nivel de claridade, vai me facer unha gráfica do precio en función do peso. Hai dos niveis e xa o teño montado. Bueno, non é necesario que estea todo na mesma línea, ollo, pero o comando para poder continuar ten que acabar no signo máis. Ben, este é un aspecto, pero pode ter un aspecto diferente, simplemente cun elemento máis. Os temas. E podo incluir algo así e créame un tema novo. Tema é, bueno, é unha traslación desde o inglés de aspecto ou algo así. E aspecto é o que cambia. Dentro do propio paquete de ggplot aparecen varios temas máis. Simplemente podedes copiar e cambialo. Un pouco diferente. Podedes instalar máis temas. Por exemplo, instalando este paquete, aparecen todos este tipo de temas. Ou hr tal, máis temas. Esas son formas de modificar o aspecto. Ben, máis cousas que se poden facer para a diagrama de puntos. Podo colocar unha regresión. Que en algún sitio andaba. Sí, andaba. Aquí. Guión smooth. Noutra línea. Temos unha representación dunha línea recta nos gráficos anteriores. Outro pequeno exemplo. Saco isto. Un diagrama de caixa. Datos, xa está. A particularidade é que nun diagrama de caixa só hai unha variable. Ademais que está no eixe Y. Colocamos, por exemplo, representación do precio. E a capa boxplot.
Ese é un diagrama de caixa. E podemos introducir, se introducimos unha variable x que sea un atributo, posto que nos permite facer un conxunto de variables. Por exemplo, clarity. Isto tamén se pode facer con un fácil, pero así que é posiblemente máis cómodo. E tamén combinando un pouco máis, hasta ahora non introducí ningún tipo de parámetro dentro das capas, pero podese facer, meterlle unha estética. Unha estética quer decir unha variable nova. Eu podo pintar as caixas usando un atributo diferente. Por exemplo, certificación. Ben, teño dos tipos de claridade e tres niveis de certificación e a posibilidade de comparar as súas representacións. Isto é unha explicación breve, unha introducción para máis aos conceptos, pero hai moitísimas posibilidades e moitos paquetes que estenden as capacidades de ggplot. Non se vai entrar aquí neso, pero como se pode seguir ampliando? Por exemplo, coloquei na chuleta de ggplot un manual que os pode ser útil, pero tamén sempre podedes acceder a internet e buscar, sobre todo se tendes un manexo mínimo de inglés, non ten que ser nada do outro mundo. Por exemplo, buscando isto, atopades distintos exemplos útiles. Aí vedes un pouco rápido, que non está mal, pero creo que o meu preferido dentro destas cousas breves é este. Simplemente buscando ggplot 2 histograma. Ten a colección cos seus códigos e aparte unha explicación do que vai cambiando. En la que chega a crear gráficos bastante elaborados. Este é o meu preferido. Por suposto, ten o código que podes intentar imitar. E hasta aquí chegou o vídeo.